Agradecer a presencia do Conselleiro de Cultura aquí neste parque etnográfico. Hoxe pode, espero, que sea o inicio dunha colaboración que nos permita pôr en marcha este proxecto que é ilusionante para o Carballiño, dun pobo que prácticamente a nivel cultural non tiñamos nada. Hoxe temos un parque etnográfico que permite integrarnos en toda a rede museística que complementa o termalismo, complementa o pulpo, complementa, bueno, toda unha actividade económica máis a ampliación do polígono industrial, o novo centro de saúde, todos esos compromisos que ten a Xunta de Galicia co Carballiño. O que pretendemos xa desde fai un tempo, traballando da man co Concello, é poñer en marcha tamén esa parte do valor cultural inmaterial, en este caso do proceso de elaboración do papel, non algo que era tan importante. Eu recordo, aparte, por a miña vinculación coa Estrada, non a importancia que tuveron vinculados os ríos as fábricas da luz, antiguamente, e as fábricas de papel, non? Eles, bueno, nesos principios do século pasado, pois eran espacios, como comentaba, nos explicaba o alcalde, non? Onde máis de 40 persoas, 40 mulleres, traballaban aquí para producir ese papel tan necesario en aquel momento, e desde logo, bueno, creo que é importante, fundamental, recuperar toda esa tradición.